Mexilloeiros das Rías Baixas reuníronse esta semana na sede do Intecmar en Vilaxoán para abordar con representantes da Xunta a situación actual do sector tras as alertas dadas en Francia en torno ao mitilo galego. O sector e o goberno galego coinciden en que a alerta sanitaria dada polo país galo non ten base científica algunha para que sitúen a súa orixe en Galicia. A día de hoxe non temos constancia nin seguridade de que a alerta fose xerada por mexillón galego. A día de hoxe non existen analíticas que vinculen esta alerta sanitaria ao mexillón de Galicia. Neste momento Galicia está a aportar toda a documentación e a espera de que Francia aporte as súas análisis. A día de hoxe seguimos comercializando e vendendo con absoluta normalidade tanto para o mercado nacional como europeo e mundial, incluído entre eles Francia. De momento non se teñen aportado analíticas que indican ou que revelen toxicidade nos moluscos, non se ten aportado analítica ningún, e, bueno, se fexe unha análise da situación e de medidas que se poden aportar ou que se poden facer para mellorar que non haxa este tipo de alertas, que non haxa este tipo de comunicacións que poñen en dúbida todo o sistema de control. E, por outra parte, tamén se constatou que os produtores siguen vendendo a Francia como viñan facendo antes de que se tivera posto esta alerta. Esta directora do Intecmar explicou aos ali presentes os mecanismos que empregan dende o Instituto Tecnolóxico para o Control do Medio Mariño para analizar e comunicar as incidencias en torno ao mexillón. A máis, defendeu neste senso que o programa de control e análise que empregan neste centro de Vilaxoán para toda Galicia é punteiro á cabeza do sector de Europa e que supón un valor engadido á produción marisqueira galega. A ver, o programa de control en Galicia é un programa de control punteiro, como así ten que ser, porque Galicia é a principal rexión productora de moluscos da Unión Europea. E, polo tanto, ten un sistema de control adaptado ás necesidades de Galicia. É un sistema de control con moitísimos puntos de mostraxe, cunha frecuencia, unha incidencia de mostraxe moi elevada, que se informa inmediatamente se hai que facer algunha resolución de apertura ou de peche en virtude dos resultados. Eso se informa moi rapidamente. Decía eu hai días que en cuestión de 15 minutos envían correos electrónicos a máis de 427 usuarios. Eso quere decir que a información se espalla de maneira moi áxil. Non hai un sistema de control tan exhaustivo como o galego, porque se subdividen as zonas, se fan subdivisións, se fan excepcións, por exemplo, no caso da navalla, toda a información é pública de un xeito moi puntual. Entón, nese sentido, garantías totales e total confianza nos polígonos e nas zonas que están abertas, porque os estamos analizando prácticamente a diario. Nesta comparecencia, Covadonga Salgado adiantou tamén unha leve melloría na situación da incidencia da toxina que podería derivar na apertura de máis polígonos este xoves. Temos abertos 7 polígonos, 4 na ría de Vigo, 1 na ría de Arousa e 2 na ría de Ares Betanzos. O que sí é que en principio a situación é de melloría con cautela, pero neste momento pois están facendo analíticas que rematan hoxe pola tarde e poderíamos ter primeiros negativos, que se confirmarían cunha nova mostraxe mañá e poderíamos ter novas aperturas. Mentres tiña lugar esta reunión, no exterior do Intecmar mobilizábanse varios bateeiros da contorna para reclamar a unidade do sector fronte a problemas que intentan desprestixiar o seu produto e que poderían danar seriamente a súa economía. Os mariscadores das confrarías de pescadores de Ribeira e Aguiño retomaron esta semana a súa actividade despois dun tempo parados a consecuencia da toxina que afectou as concesións destes dous pósitos. A ameixa foi a especie escollida polos mariscadores ribeirenses, mentres que os de Aguiño repartíronse entre distintos recursos, como é o caso da navalla, o percebe ou tamén a propia ameixa. Segundo sinalaron fontes dos dous pósitos, a presenza da toxina e a parálise dos mercados provocou un pequeno repuntamento nas cotizacións de marisco en lonxa durante esta semana. Axentes do Servizo de Gardacostas de Galicia, dependente da Consellería de Medio Rural e do Mar, requisaron máis de 1.100 aparellos de pesca e comisaron máis de 340 kilos de peixe e marisco en diferentes operativos realizados polo litoral galego durante as últimas semanas.
Na ría de Arousa houbo varios operativos que deron como resultado a incautación de 672 aparellos e o comiso de preto de 172 kilos de distintas especies de peixe e marisco. A actuación máis relevante foi na Mesa do Con, na que se incautaron 184 nasas e 38 cacharros de plástico para polvo, comisándose ademais 64 kilos de nécora e polvo. Tamén tivo lugar unha intervención na ría de Muros e Noia, saldándose coa incautación de 141 artes de pesca, a maioría deles tamén cacharros de polvo sen identificar, e co comiso de 40 kilos desta especie. As inmediacións do porto de Cabo de Cruz foron vítimas dun novo vertido, segundo alertaron os socialistas de Boiro. Todo apunta a que este é de augas fecais e atópase nas proximidades da depuradora da localidade. Manuel Maneiro, candidato á alcaldía, e Jorge Campaña, voceiro municipal, mostraron a súa indignación pola pasividade do goberno local no que respecta ao saneamento de augas, un tema no que o PSOE ven incidindo dende hai tempo. Tristemente vemos como as propostas que nos fixemos e que levamos a pleno, aínda non foi moitos días, como a terceira fase do saneamento do río Coroño, votaron en contra neste caso o Partido Popular. Os representantes do PSOE boirense instaron a Xoán Xosé Dieste a abandonar o seu cargo como alcalde por eludir as responsabilidades que lle corresponden. Consideran que isto está a acontecer por non renovar a rede de saneamento que presenta grandes deficiencias. Pedimos que se vaya dunha vez e que de paso a outro compañeiro, que non pasa nada, pero que non podemos seguir con esta situación, que continuos vertidos e depois botando a culpa aos socialistas que si somos alarmistas e que queremos dañar a marca Boiro. A depuradora e todos os canalizados están quedando obsoletos por culpa de non levar o mantenimento e non buscar solucións aos problemas que se tiñan que estar buscando xa para mellorar esa rede, ao fin e ao cabo, buscar ou evitar todo este tipo de problemáticas que perxudican a centos e centos de familias, como estamos vendo todos os días, non? A oposición lamenta que as reiteradas denuncias interpostas caian en saco roto, xa que o Concello fai oídos sordos ás súas peticións. Sospeitan, ademais, que pode haber máis vertidos dos que non teñan coñecemento. É unha situación que xa é insostible. E nós temos informacións que os vertidos que se están detectando pola xente son irrisorios comparados co que realmente se está vertendo ao mar. O Diario Oficial de Galicia publica esta semana unha orde da Consellería de Medio Rural e do Mar pola que se convocan para 2014 as axudas de carácter socioeconómico. A través delas, o departamento que dirixe Rosa Quintana destina a esta convocatoria máis de 1,5 millón de euros, cofinanciados polo Fondo Europeo da Pesca. Poderán beneficiarse desta liña de axudas tanto os tripulantes de buques pesqueiros afectados por medidas de reestruturación da flota que teñan porto base na Comunidade Autónoma de Galicia, como os tripulantes que teñan o seu domicilio fiscal en Galicia, sempre cando reúnan os requisitos establecidos na orde. O obxecto destas axudas é garantir que os traballadores poidan dispor de ferramentas axeitadas para adaptarse aos cambios sociais que se están a producir no ámbito pesqueiro, así como dispor de mecanismos que permitan paliar os problemas que implican a perda do posto de traballo polos axustes da flota pesqueira e a necesidade de atopar alternativas fora do sector. Entre os tipos de axuda que se inclúen están as primas por reconversión parcial para apoiar as actividades dos pescadores fora do sector pesqueiro, que permite a estes profesionais seguir pescando a tempo parcial, sempre que con isto se contribúa a reducir o seu esforzo pesqueiro. O proxecto de reconversión debe supor ademais polo menos un 35% da actividade dos solicitantes. Tamén existen subvencións por reconversión profesional total para apoiar aos pescadores que se dedican a tempo completo a un sector distinto ao da pesca. Tamén se conceden axudas aos pescadores que queiran adquirir por primeira vez unha embarcación e a tripulantes de buques que paralizasen a súa actividade definitivamente como consecuencia dun plan de axuste do esforzo pesqueiro. Os interesados en solicitar estas achegas poden consultar os requisitos a documentación necesaria no DOGA do pasado venres 21 de agosto. As solicitudes poderán presentarse por vía electrónica a través do formulario normalizado dispoñible na sede electrónica da Xunta, sede.xunta.es, ou tamén de xeito presencial en papel.
Os portos de titularidade autonómica da ría de Noia recibiron 265 barcos en tránsito durante o pasado mes de xullo. Segundo os datos facilitados polos propios xestores, as dársenas de Portosín e Muros incrementaron nun 46% o número de embarcacións en tránsito respecto ao mesmo período do ano anterior. En concreto, Portosín experimentou a maior subida, de máis do 200%, ao pasar de 26 a 80 barcos foráneos. Polo que respecta a Muros, os tránsitos do mes de xullo pasaron de 155 en 2013 a 185 ao longo deste ano. Deste xeito, a ría de Muros Noia confirma a consolidación desta actividade portuaria, que experimentara xa o pasado ano un importante ascenso e que no que vai de verán está a manter os bons resultados. O conxunto dos peiraos autonómicos de Galicia superaron no mes de xullo os 200 tránsitos, un 10% máis que o ano pasado. Polo que respecta ás procedencias das embarcacións en tránsito, maioritariamente foron estranxeiras, sobre todo británicas e francesas. Para Portos de Galicia, a captación de novos tránsitos é unha liña de traballo estrutural, tal e como se recolle no Plan Estratéxico da Náutica Recreativa 2012-2020, que o ente público está a poñer en práctica. Para impulsar estas chegadas, estánse a desenvolver accións promocionais dos portos deportivos de Galicia a nivel nacional e internacional. Así compre reseñar a participación de Portos de Galicia en colaboración con Turismo de Galicia en eventos de referencia no sector da náutica recreativa, como é a Feira de Fitur en Madrid, o Salón Náutico Internacional Gran Pavois en La Rochelle ou o Salón Náutico de París. Portos de Galicia ten previsto dar continuidade a estas accións en base á súa incidencia nas cifras de captación de actividade náutica para os peiraos galegos. En tempos de crise dispárase a solidariedade e xorden numerosas iniciativas co fin de axudar a aqueles que máis o necesitan. Nesta liña, Anfaco Cecopesca, en colaboración co Ministerio de Agricultura, Alimentación e Medio Ambiente, a Unión Europea e FESVAL, organiza a segunda edición de unha lata solidaria, unha campaña que doará conservas de pescados e mariscos á Federación Española de Bancos de Alimentos. Para que funcione esta iniciativa é necesaria a interacción do público en xeral, os cales deben doar virtualmente latas a través da páxina Club de Amigos de las Conservas da rede social Facebook. Unha vez dentro da páxina, hai que xirar o temón para descubrir a doazón que realizaremos. Pode ser unha lata, 5 latas ou inclusive 10. Ata o de agora o Banco de Alimentos xa conseguiu máis de 1000 latas provintes da solidariedade dos navegantes. Non obstante, Anfaco ten a intención de superar a 7000. Pódese participar ata finais de setembro, así que xa saben, non perdan a oportunidade de axudar xogando. A Consellería de Traballo e Benestar fixo balance da participación no programa de voluntariado ambiental nas Illas Atlánticas realizado este verán. Preto de 450 persoas colaboraron na retirada de lixos das praias, na adecuación de camiños, na erradicación de plantas invasoras alóctonas e na reforestación con especies autóctonas nos arquipélagos de Cíes, Ons, Sálvora e Cortegada. O principal obxectivo deste programa é a recuperación dos ecosistemas e concienciar no ámbito medioambiental os participantes. Unha vez concluída a actividade, as persoas voluntarias obteñen da Dirección Xeral de Xuventude e Voluntariado un certificado acreditativo da acción voluntaria desenvolvida. A explanada portuaria de Palmeira acollerá a primeira festa do polvo do municipio. O evento, que está organizado polo Concello Ribeirense, arrancará o sábado ás 12 do mediodía e alongarase durante toda a fin de semana. Ademais de exaltar o prezado produto, con esta cita preténdese dar a coñecer os encantos da parroquia Palmeirá. Da preparación do cefalópodo encargarase o experimentado polveiro Manuel Veloso, provinte dunha familia experta neste ámbito. O seu polvo a feira fará boca auga de todos os que por ali pasen. Para amenizar a xornada haberá numerosas actuacións musicais da mañá á noite, charangas ao mediodía, pasacalles a cargo do grupo ribeirense A Gandaina e concertos polas noites. A maiores haberá unha masterclass de zumba na que poderán participar todos aqueles que o desexen e unha exhibición de taekwondo a cargo do Club Natural Sport.
Cabe destacar que o pregón correrá a cargo do músico palmeirán Enrique Paisal, compoñente de Los Tamara e director da Coral Polifónica Municipal. Porque la gente no es...